boneca espida? É que cada vez que lle presto o meu normal, díspema. Ai, nena, non se di díspema, dice íspema. Que che parece se lle poñemos un cueiro? Avó, tenche 9 anos. Bueno, tes razón, muller. Pois logo hai que lle poñer algo de xeito, unha minisaia. Mételle por aí, bonita ou non? E agora con esa minisaia, que venlle camparía unha chambra. Non crees que fai moita calor? Pois sí, busca algo. É un manteiro. Mellor. Aí ben cruzado. E agora, con tanta calor, un habano, que che parece? Un puro! Non, nena, un habano é isto. E xa para rematar, eu vou comarlle engadiría, un anel ou unha sortella. Foi hermosa. Preciosa,